fronte ao seu reto máis complicado sen pestanexar. Facer o Camiño de Santiago. Poderá conseguilo? A peregrinación de Pili. Só en Xuntos. Como estou preocupada, vexamos moi tranquilos por ver onde está Pili, porque, a ver, eu vexo na escaleta de que a Pili lle toca cantar agora, non está, compañeiros. Aí está a nosa Pili, claro que sí. Ven, aplausos a nosa Pili Pampín. Claro que sí, profesional onde a Sasa remata o camiño, que xa nos contara como lle foi a muller, Ten que estar reventada. Eu penso que colleu un camiño máis difícil co voso, por eso tardou un pouco máis, Pode ser. Igual o atallo que quiso coller non era tanto, Quiso facer aí de enterada. E deu máis volta. Bueno, Pili Pampín, que xa está aí preparadísima para actuar. Con ela imos a comezar o programa. Dime que xa está lista, que se está dirixindo o noso plato de xuntos para comenzar esta tarde. Apetece vos escoitar a Ana Quiro na voz de Pili Pampín? Home, non. Pantoja, Pili Pampín e Ana Quiro. Non quero máis folclóricas. Vaya triunvirato para comezar. Creo que xa está preparada. Un aplauso moi forte para a nosa Pili Pampín. Boa tarde, xuntos! Moi boa tarde! Vámonos! Miña nai e máis meu pai quedan na casa dormindo. Miña nai e máis meu pai quedan na casa dormindo. Non sei que lle fai meu pai que la quedaba se rindo. Non sei que lle fai meu pai que la quedaba se rindo. Arrastrache lo cupo las vallas e fixeche la cama no chan e mollache la berberechiña que a tiña sequiña dobran, que a tiña sequiña dobran, que a tiña sequiña dobran. Arrastrache lo cupo las vallas e fixeche la cama no chan. Ai la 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 la, cantamos todos, arriba esa alegría que domingo. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. Ven queridinho, ven que te quero dar todo meu cariño. Ven queridinho, ven que te quero dar todo meu amor. Quero te cantar Galicia, quero te cantar Galicia desde este lado do mar. As penas que levo dentro que por ti me fan chorar, que por ti me fan chorar, que por ti me fan chorar. Quero te cantar Galicia desde este lado do mar. Miña terra queridinha non te podo olvidar. Galicia terra meiga, miña casa meu lar. Miña terra queridinha non te podo olvidar. Os teus aires do monte, os teus aires do mar. Pelotas é un estado que hai no Brasil. Meu tío que brasileiro bailan pelotas no mes de abril. Meu tío que brasileiro bailan pelotas no mes de abril. A banana non ten carozo, non ten carozo, non ten. Tamén a caranese mozo non ten carozo, máis a bebé. Tamén a caranese mozo non ten carozo, máis a bebé. ¡Vámonos! Moitísimas gracias. Moi boa tarde. Bravo, Pili. Ai, agarda Pili, miran quen tes por aí. Ai, Rocío. Outra vez, no, esta é unha pesadilla. Non me deixaron en todo o camiño. No. Como que? No, por certo, hoxe estás cañón, Cañón. Quero dicir, acórdate, Pili, o que falamos ali atrás ti máis eu. Tranquilo, Fili. Eu só te vou dizer unha cousa. Non fales demais,
non fales demais, mas ti non sabes o fodido que é facer un camiño de Santiago, mira como acabei eu, No, pois claro, mismo deixádeme en paz e deixádeme continuar co programa. Bueno, Logo falamos, vale? Pilar, Que foi? non me fagas falar, volvo-te a repetir, Chipillantes son mentirosos con un cos como a min, Non sei de que me está falando, de verdad. Quería antes un vitraxe aquí un tren. Adiós. Ven para aquí, fillo. Ven para aquí. Sentade, Renato e Joselito. Eu xa un programa segueles a Pili, non sei. Pareceríame raro, rarísimo, verdad? claro. Isto foi unha pesadilla. Pero unha cousa, que estiveronche seguindo todo o camiño. Todo o camiño. Aparecíame de repente, metíame cada susto, eu que sei. Ai, Dios mío. Oh, de verdad. Madre mía, Mira, pai. xa non podes facer nin o camiño tranquila. Nada, tranquila. Nin o camiño tranquila Todo o podes tempo facer. acosando a un. Pois digo vos unha cousa, isto de que te atopes a Pili Pampín facendo o camiño de Santiago, que haxe uns peregrinos seguindo a outros. A min levame a pensar a de anécdotas que teñen que escoitar. O chegar a Santiago, os guías turísticos, Bueno. a xente que está por ali, non? Que de novo fan nos levantar aquí a todos, tamén a Renato e Joselito, eso que veñen mancados do camiño, non sei eu. Sí, non sei como acabaron así, non Pero lo entendo. para bailar sempre hai tempo. Meteronse con alguén equivocado, seguramente. Bueno, 5:02 da tarde, estamos, por certo, como dicíamos ao inicio do programa, pois a 4 días de celebrar o Día de Galicia, o 25 de xullo. E, por certo, sabedes que segundo un estudio que se publicou fai moi pouquiño, resulta que os galegos, non sei se vos vai sorprender este dato ou non, somos a segunda comunidade máis querida, máis apreciada de toda España. Como vedes este dato, Pois non me compañeiros? extraña, eu non coñezo a ninguén que non veña a Galicia que non lle guste. Pero vamos a ver. verdade Temos é boa que fama, é verdade, Eu non? quixera saber quen é primeiro, Hombre, Asturias, primos hermanos. Ah, bueno, vale, Sí, vale, Mariano. vale, Está vale. moi ben, está moi ben ese Vale, podio. Sí, Pero sí, a sí. que atribuídes que sexamos tan ben vistos? Porque eso é verdad, temos boa fama. Temos non? boa fama, Sí. claro. No, eu creo que é o contrario, que temos mala fama. Ah, sí? Claro, eu creo que temos un pouco fama de ser así como un pouco secos, un pouco para dentro, pero despois somos moi acolledores. Entón eu creo que esa é esa sorpresa, de que temos fama de ser de ese Como país así un onde pouco sempre tosos, chove. pero que logo se nos colle Claro, cariño. e logo abrimos as portas a todo o mundo. Entón eu creo que Eu creo que, eso valorar. que Galicia recibe moi ben a Moi xente. claro. Sí, A min verdad. pareceme que é unha maravilla vir a Galicia e hai outras zonas do país nos que, bueno, as caras non son as mellores cando va de visitiña. Digo, bueno, Claro, non é que- non quero decir Eso que é verdad. É verdade, é verdade. Pero bueno, que hai lugares de costa da península que reciben moita fama e igual a fama témola nós. Bueno, pois que vos parece, Pili, propóñoche, para celebrar tanta palabra bonita, que hoxe, o xogo do xamón, en vez de regalar un xamón, regales unha cesta de produtos galegos para Ai, celebrar que que rico, estamos nena, que a rico. piques de celebrar o Día de Por Galicia. suposto, claro que ¿Sí? Pero que fama. ¿Qué? ¿Qué se están papando na festa? Non! Pero vamos a ver. Pili, paraos! Pero vamos a ver. Que facer? Está todo buenísimo, Vivamos como galegos, carallo, que ben. Falta un pouco de vinagreta aquí. Ben. A cesta pa un espectador, por chamar por teléfono. Non me fodes, Que eres o meu número de teléfono? Isto deixámoslo aquí, non se mira. Como que non se miras que lle acabas de meter un cachazo, tío? Non sei, da igual. Ai, por favor, bueno, habrá que Todo olvidado, cambialo. o número de teléfono. Queremos calar un En fin. pouco, que hai que facer unha chamada, pero... Espera, Pilar, que te quero dar o teléfono, hombre, eu que tenho aquí, espera aquí, hombre. Pero para que quero o seu teléfono? Non Pois dixete para que unha dai, chamada, sempre Pili. é que ven, non? Ten que chamar vostede ao Dai programa. o teléfono aí, anda. Podes me chamar cando queiras. Teño 3 gigavatios, 3 chamadas ao ano, e se te chama miña nai, dille que estou na tua escuela. Den, feo. Isto, Pilar, está-me... Fillo, por favor, Espera que me está a falar de dirección. que queres? Hai que ir gas chamadas. Home, claro, hai que ir Acaba de gas decir chamadas. polo pinganillo, É broma, Pilar, non tío pinganillo, era unha broma. No, sí, a ver se calan, por favor, porque quero, a ver, unha chamada aí esta tarde, teñen que decir para que son os puntos para a cesta de xuntos. Que fácil, súper fácil. De xuntos, sí, moi fácil. Para que son os puntos, Para a cesta de xuntos. así me gusta. Os puntos. Esa é o que tiñan que contestar se vostedes chamaran por teléfono. Vamos ca primeira chamada desta tarde. Hola, moi boa tarde. Espera, que teño que chamar eu. Ai, como tô. como ten a cabeza este Ai, día, como tô a cabeza. É que tô cansa, de verdad, tô cansa. O camiño acabou comigo, espera un momento. Dúas chamadas.
3 chamadas. 4. A quinta temos que colgar. Quinto. Oh, canto sinto. Ai, que pena. Perdón. Bueno. Pero podemos facer outra chamada, porque Sí. vostedes tiñan que chamar. Que perdón. chamar. Vamos a facer. Bueno, vamos a ver se temos sorte esta tarde. Vamos ca seguinte chamada. Bueno. A ver se hai sorte. 5 tonos. Para que son os puntos? Oh, pois xuntos. Para a cesta de xuntos. Aí. Hola? Hola, Hola? Hola. hola. Como se chama? Eu. Sí. Chámome María. María, ¿dónde estás, María? Eu chámame María. ¿De dónde É que chamas? estou moi nerviosa. María, pois xa que estás nerviosa, para que son os puntos? Aquí son os puntos, María. Pa festiña de xuntos. María, Xuntos. María, ¿dónde estamos chamando? A Cacheiras. A Cacheira City. ¡Ay, qué maravilla! Pois mira, intentaremos cambiar su salchichón porque xa empezaron estas calamidades. Por eso mismo. Pois moitos parabéns, levas esta cesta maravillosa de produtos da nosa terra, vale? Gracias. Moitos saludos. Gracias a ti, amoriño. Moi boa tarde. Gracias por ver xuntos. Este ben, María. Vamos a ver. Que pasou? Estou moi cansa hoxe. Tuve na actuación esta noite, fixen o Camiño de Santiago toda a semana e quero ter un programa en paz, tranquilo. Pódense relaxar vostedes aí quietiños, por favor. Tes unhas uñas preciosas, eh? Que óbvio, deixa de ir. Eu non lle preguntei polas uñas. Bueno, perdón. Eu sigo dizendo o mesmo. Não fales demais. Pero que pasa? Deixa estar, não vou dizer nada mais. Bueno, pues nada. Vamos Ainda por allí. riba con amenazas, eu non No, sei, de verdad. as amenazas non. Sí, que acabamos de dar a cesta. Qué maravilla, Rocío, qué maravilla. Hai que cambiar o salchichón, porque ese pejoño mordisco que non vexas. Non lle vamos dar así a señora. Están tomando unhas confianzas. Bueno, xa, mira, meteu o dedo a paté e agora acaba de sacar un cacho o A cesta salchichón. quería latín, non vas a enganar a ninguén, Bueno, a verdad. A cesta Que quería ven un latín. biquiño aí para Cacheiras, Cacheiras, que que estaban levo aí a ben Cacheiras. atentos ao programa, que eso encántanos. Bueno, son as 5:10 da tarde. Aí non me gusta nada a min romper este clima de ledicia que temos no plató, pero saben que me están chamando de dirección. Ai, Dios mío, estou ata nerviosa, porque xa lles digo que hoxe levamos desde ben cedo aquí todo o equipo de Xuntos traballando este domingo, mentre outros facían o camiño, porque estamos tratando de contrastar unha nova que a verdade a min custa me dar. Pero, Lara, compañeira, témolo contrastado, non? Podo ir con iso, non? Sí? Fala Seguro, claro, non? Rocío, que foi? Canta claro. Vale, Canta claro. Veña, vou, compañeiros. Bueno, pois resulta que a nova que temos agora mesmo por riba da mesa é que a Orquesta Panorama disólvese. Esta canción xa é patrimonio galego como é o polvo, por certo, polvo a feira, un dos atractivos da nosa terra para os que veñen a visitarnos. Rocío, comino a mediodía. En serio? Sí, Como se coida a nosa feira. E claro, Non perde ripio. e non Por trouxeches certo, prova, ¿no? teño que preguntarvos, Evidentemente. probastes algunha vez o polvo a feira en hamburguesa? Ah, pues no. Pero ademais misturado con tenreira galega. No. É unha combinación moi tola, pero Mar e que montaña. ten pinta de estar riquísima, que nos van a facer en un ratiño aquí en Xuntos. Mirade, xa podedes ver aí en pequeniño unha pequena mostra do que nos van a cociñar en un ratiño aquí en Xuntos. Espectacular praia, Belén sí que sabe, Home, eu sei os sitios aos que temos que ir. Qué bonita, Home. qué bonita, qué Ela sabe bonita. latín. Fermosa imaxe. Bueno, 5:22 minutos da tarde. Lembro que temos moitos frentes abertos esta tarde, que estamos por unha banda tratando de contrastar esa nova que afecta a Orquestra Panorama e por outro que a nosa Pili tivémola facendo o Camiño de Santiago ata fai nada. Teño unha e maniota, que- Rocío.
Pero, Pili... Non podo, calma, vos ridemos. No, é que claro, rimos, pero Home, é fácil. é que leva moito tute. Ademais, mira, pa aí antes muerta que sencilla. Entre os bolos e o camiño leva moito tute. Non Aí, paras. con pendientes, aí, mona. Ademais, coñecéndote, pasaríache de todo durante ese camiño. Bueno... Que che direi? Saíronche, como estás físicamente? Saíronche bochas nos pés? Estás ben? Teño de todo, Javi. Bueno, que estivo aturando a Renato Joselito, non che digo máis, eso xa conta. Eso foi o peor. A penitencia. Temos aquí a un amigo de Pili Pampín, ¿verdad? Sí. Hola, muy buenas, Pili. Un saludo, un bico. Porque foi o presidente da Casa de Galicia. Correcto, levar a Pili Pampín a máis a banda de Balbina alá. Damos un abrazo a todos e un biquiño, Pili. Que esperas veros nas carrilanas para contarlle a xente? Pois os meus colegas de aquí son de Esteiro, están alá en Nova York comigo. Espero ver un espectáculo, como dixo o meu colega aquí. A verdad que a xente que está por aquí está celebrando esta festa que fan aquí anualmente. É a primeira vez que eu sempre veño un poquinho máis tarde. Vou a coller fai anos, é a primeira vez que vou coller en anos. A verdad que un orgullo estar aquí cos colegas e cos amigos vendo as carrilanas. E por o ano dis que baixa, Ano baixa! Por o ano vou intentar baixar en unha, correcto. Estou a ver se collemos unha carrilana e nos deixa baixar. Bueno, el baixa pa o ano, pero eu, como son valiente, eu vou baixar este ano. Aquí o deixo. Gracias. Buah, pois Hilda. Quedamos aquí cruzando os dedos. Por certo, Pili, que estaba aí un amigo teu. Dalle un bico a Isidro, Hilda. Este señor foi o que me levou á Casa de Galicia de Queens en Nueva York, a actuar. Casualidade, Sí, que casualidade, chulo. non sabía que estaba aquí xa. Unha Qué sorpresa. chulo, qué chulo. Outra cuchipandi vais que teño que apuntar. A deuda ascende a 340.000 euros que están cubertos co seguro, pero que non lle devolven. E ademais, ainda por riba, el tivo que devolver o importe das entradas vendidas, un total de outros 100 e pico mil euros. Así que... Estamos falando de 500.000 euros. Pois, si sabemos sumar máis ou menos. Medio Medio millón de pero euros. entendo, Pili, vos que desto entendedes máis. A ver, entendo que isto que xenera moita incertidumbre na xira, non? Porque o resto de lugares dirán, se esta muller ten estos problemas de saúde e nos pode cancelar, isto é unha movida, non? Claro. Non, o que pasa é que ela xa cobrou por adelantado. Claro. Ela xa ten os Claro, cartos. ela xa ten os cartos de Valladolid e suspendelo definitivamente. Claro, Ahora, o promotor quere que se lle devolvan eses cartos, Claro, lógicamente. creo que estamos todos desexando aquí, todos os seus compañeiros, ver esa peregrinación de Pili, a nosa Pili Pampín. Bueno, eu non quería sacar o tema, pero vale. Se hai que ser... Bueno, a ver, todos os colaboradores estiveron facendo camiño. Tanto falar de Pili. Iso é certo. Dame a sensación de que Pili se esforzou un chisquiño máis que vos. Hombre, mira, hoxe non podo calma. A ver, ela ademais é a divina da morte de dicir, porque non é o mesmo como nós, que ela ia ata coa manicura feita. Totalmente. Eu creo que ela inventou, ela quiso facelo como todo, ela a súa maneira. Entón, eu creo que ela fixo a piligrinación, fixo o seu xeito e, en fin, Bueno, Pili, non sei. agora vemos o teu camiño, pero que che parece se merendamos un pouquiño hasta ahora? Aí está, Claro que sí. Rocío, falaches ben. Vimos aí porque... Aí vou coller o micro. Mentres conto que están con Moi nos boa tarde. hoxe no plató Juan e Ángel. Eles, bueno, son os ideólogos dunha hamburguesa, pero que non é unha hamburguesa calquera, que foi recoñecida xa como a mellor cheeseburger de Galicia e a terceira de España. Moi boa tarde, como estades? Hola, boa tarde. Hola. Que tal, como estades, Juan, Ángel? Bueno, estamos a falar dunha hamburguesa que xa tendes aquí todos os ingredientes, voume por do outro lado para deixarvos cociñar aquí. Pili, unha hamburguesa de polvo, que che parece? Bueno, ten unha pintaza isto xa que empece xa que xa me tarda. Bueno, contadme, como surdiu a idea de facer unha hamburguesa de polvo, pero ademais misturando, creo que tenreira tamén, non? Sí, tenreira, con polvo e con todo o produto galego. Donde somos? De Galicia. Entón, que hai que facer? Pois, produto galego. Bueno, pois, pois imos ver como a preparades, non? Claro, E mentres contasme un pouquiño... Sí, un pouquiño como vai, sí. Claro. Perfectamente. Pois mira, non o que usamos para facer esta burger, bueno, o pan é pan artesanal, neste caso un brioche, e como tamén leva polvo, facémolo con un pan de pataca. Ah, que rico.
para que, bueno, o polvo estamos acostumados a tomalo sempre a feira e vai aliñado a feira, e o pan neste caso é de pataca. Ajá, vale, pues se vos parece imos colocando sí. aquí. Pili, ti imaginabas esta mistura, non? Nunca a probei así, pero... Claro, porque ademais, que máis leva esta hamburguesa? Porque polvo, tenreira... Ah, que están aquí ca plancha, aquí pensándose que a plancha é importante aquí. Que te dicía, Juan, que iso que é? Vale, é ortiga tamén. Tamén leva? Tamén leva ortiga, sí. Estruga, sí. Ortiga? Sí, exactamente. Tamén a leva, hamburguesa? Sí, unha cousa así moi parecido no sabor, non llevas a notar algo moi diferente ao que é un grelo, por exemplo, non? Sí. Pero bueno, dalle un toqueciño, porque a ortiga, mira que non estamos cansados de pasar por todos os camiños, hai ortigas que se podemos aproveitala para facer algo así, pois perfecto. Anda. E cal é a clave para preparar, por exemplo, agora puseches aí na plancha a tenreira, o punto que ten que quedar a carne, como... Vamos a ver, sempre hai que preguntar o punto da carne a todo o cliente que ven no noso restaurante o que facemos. Como queres a carne? O punto feita, moi feita, lóxicamente o punto é como mellor está, non? Para que este o punto máis ou menos 3 minutiños por cada lado e a carne estaría feita. Normal. Máis ou menos. Bueno, digo unha cosa, cheira aquí xa, que claro, están aí os colaboradores na mesa, que estou nos vendo eu por o rabiño do ollo, pues claro, estamos todos salivando. É que dicía antes, é verdade, que esta hamburguesa no ano 2019, creo, pois obtivestes o galardón a mellor hamburguesa galega, que é unha pasada. Sí, bueno, nese primeiro ano foi a mellor cheeseburger de Galicia. E foi a terceira de España. A terceira de España, sí. Continuamos co tema do concurso de campeonato de hamburguesas de España. De feito, nesta última edición levamos tamén outro premio. O sea, levamos desde o 2019 continuamente con premios deste galardón. Chegamos a ser top 10 Spain, finalistas de España. E, bueno, aí estamos. E como dices que se chama? Como se chama? Como se chama con pulpo e todo? Bueno, non podía ser de outra maneira, Burger Galega. Burger Galega. Bueno, que vos parece se desmontando? A ver, a min outra cousa así que me curiosidade, non o equilibrio entre tantos ingredientes, porque non, Pili, o sea, dentro dunha hamburguesa, maridar aí polvo coa tenreira, a xente que vos di, o sea, cal foi o feedback da clientela cando propusestes isto na carta? De inicio parece raro, non? É unha cousa que nos preguntan, non? Pero combinar a carne, a tenreira neste caso, co polvo e tal. Pero bueno, ao final é facer probas, probar e que consuguen os ingredientes, que haxa un equilibrio entre eles, digamos, non? E bueno, é o que como conseguimos. Traballamos todo tipo de carnes, temos combinacións moi estranas, pero ao final o cliente é o que manda. E aquí isto demostra que o polvo, a verdade, dá má sensación de que é como un alimento moi versátil, non? Porque a verdade é que podese facer isto a mosa que xa en hamburguesa, o sea, non? Podese facer de moitas maneiras, o que estamos acostumados que é o polvo a feira de sempre, pero bueno, faise moito polvo a plancha, faise moito, bueno, é moi versátil. E que punto lle dan as estrugas a hamburguesa? A verdade é que un toque, bueno, moi parecido como se tomáramos unhos grelos igual. Anda, mira, Pili, que pasa? Que tamén... E bichos que lle botaron aceite ao pan antes de poñelo na plancha, non? Porque así queda tostadiño, é o truco para que se lle botas, neste caso non leva ningún tipo de salsa, porque creemos que non ten que levar absolutamente nada, vale? Ah, que interesante. É simplemente porque fai unha capiña para que se lle botamos algún tipo de salsas non se nos desfaga o pan. Fai unha capa, queda que crujiente. bo truco, Moi ben. Mira de Pili, que atenta aí ese trucazo, que seguro que están na casa dicindo... O queixo é un queixo brie, pero bueno, neste caso tamén é galego. Tamén se fai aquí en Galicia. Nos procuramos que todo o produto sexa o noso, vamos. Claro. Bueno, que pinta ten esta hamburguesa? É que tendes aquí a xente do público na mesa e detrás das cámaras que non se ve. E o pulpo tendelo aliñado, non? No, vamos a ver, neste caso, bueno, fixemos un pouquinho xa para que vaya collendo, pero facemos tamén no momento, vale? Ah, vale. A plancha? Sí, non, na plancha non, na plancha non lle damos, é un pulpo cocido totalmente. A feira, polvo a feira. Pero aí resulta el pimentón, eso botado, non? Sí, fixemos hoxe concretamente fixemos un pouco así, porque o trouxemos non cociñamos aquí directamente, non o cocimos, a outra vez trouxemos cocido da casa, e lóxicamente para que lle vaya collendo un toquiño, non? Nos facemos yo igual, non? Ahora mismo. Ay, Dios mío, que ben cheira, Pili, por Dios. Bueno, pues xa montamos aí unha que teño que probar aí. Ai, como sabe a Pili, Pero Pili, ti non dixeches que xa comerás pulpo hoxe?
No, vos no, que engorda, isto engorda. Non podedes. Saca Pili. Non podedes que... Bueno, por certo, a xente, dicíamos antes, agora que estamos a uns días, Juan, de celebrar o Día de Galicia, que temos moitos atractivos para que a xente nos visite, entendo que teredes xente que irá de propio o voso restaurante a Ourense a probar esta delicatessen que está desmontándonos aquí, non? Sí, a verdade que nese aspecto temos que decir que temos moita sorte porque temos clientes moi fixos, hai moitísimos que veñen, non che digo casi todos os días porque lóxicamente non van comer unha hamburguesa todos os días, non? Que non pasaría nada. Pero, bueno, que clientes habituais e veñen moita xente de fora, é verdad que sí. Hombre, non me extraña, que isto é novedoso. E despois, bueno, facemos como cando se aliña o polvo a feira, pois aceite, sal e... No, primeiro o sal, é o típico sal Mira, sempre primeiro. Sal, non? Ya está botando aí, Piliña. Despois o pimentón, que nos, ata o pimentón é de pementos de herbón. Ai, mira, os pican e outros non. Outros pican e outros non. Que bueno. O aceitiño. Ai, que rico. Por riba, e xa temos, fixemos aquí está. Por favor, Pili, ti atreveste a catar? A mí non me colla a boca aí, A ver, deixaronos servilletas a xente do equipo? Mira, creo que no, sí. querida. Claro, que mira, isto empapa. Vou a deixar enfriar un pouco, porque está... Vale, gracias, Rocío. Hai unha servilletiña. Bueno, pois deixástenos coa boca aberta, Sí, pero verdade? está Isto, en fin. A ver, Ten espera, unha pinta cortamos un estupenda. Sí, que verdad queremos ver polo menos a proba de Pili, non? Sí, espera, pero que está acabado. Bueno, Pili, tamén... Cala, cala. No, pero mira. Non desconcentredes a Espera, Pili, espera. que está aí nun momento. A ver. No, ahora queima, está quentinha. Espera, con pulpo. Ay, qué rico está. Ai, Pili, como disfruta, Tamén trae este señor xa non probar este manjar. Bueno, que pintaza. Bueno, pois que cousa máis interesante aprendimos hoxe é unha hamburguesa de polvo e de tenreira galega, 100% galega, que poden vostedes atopar en Ourense. Moitísimas Parabéns, grazas, buenísima. Ángel, Juan. Creo que fixestes felices a Pili de momento, Vinde cando a todo o cairades. equipo nun ratiño. Cando cairades. Pili, non quero romper así este momento, pero que che parece que mentres ti enches aí tal, vemos como che foi no Camiño de Santiago? Si queres pasamos outra cousa, tampouco é necesario. Sí, tendes ganas de ver o Camiño de Pili, sí ou non? Hai ganas de ver o Camiño de Pili? Sí, non? Queda aí desnutrida. Pili desnutrida, di. Bueno, imos a ver como lle foi a Pili Pampín facendo o Camiño de Santiago. Parabéns, isto está buenísimo. Estamos a punto de completar o Camiño de Santiago. Levamos toda a semana facendo etapas e esta é a última. Voy caminando por la vida, sin pausa pero sin prisa. Estou aquí, teño aquí. Con una sonrisa, sin complejo ni temores, canto rumba de colores. Speak Spanish? Non, falo portugués. Ah, portugueses! Galegos e portugueses irmáns somos. Unha cousiña, é a primeira vez que facedes o Camiño de Santiago? Sí. Eu tamén, pero estou reventada. Vuela sobre manantiales y continentes, te digo yo que sí. Eu xa non podo máis. Solo a mí se me ocurre vir así de emperifollada, pero eu que queredes que vos diga, máis vale muerta que sencilla, eu non sei ir a ningún lado se non vou así toda peripuesta. E ainda me quedan 7 kilómetros, 700 metros, miña nai querida, non sei se podo ir, E xa teño un callo aquí nun pé que non me deixa andar. Hola, boa tarde. Estou morta. Unha habitación para descansar. No, a esta hora ya estamos llenos. Lo siento mucho. ¿Puedo darte un vaso de agua? Gracias. Sí. Qué amable, Muy bien. por favor, un vaso Muy de bien. agua. Toma agua. Muchas gracias, amiga. Qué xente máis amable. Xa marcho máis contenta para entrar na catedral. Adiós. Y ahora eres peregrín, descubriche lo camino. Y ahora eres feliz. Pili. Nora boa, Pili, pero que experiencia, non parecías un pouco cansa. Home, non, Rocío, además un sol a pleno sol, tocoume todos os días un solazo maravilloso, e encontrarme con estes dous que foi un martirio de camiño, de verdad. Eu que sei que lles pasa, estaban así todo o programa. Penitencia. No.
Pero que foi? Pili, a mí xa me dixeron que na televisión a maioría é mentira, pero isto parece unha falta de respeto para toda a xente que te mira. Ela, porque eu fixen o camiño a miña maneira, toda guapa, con pendientes de peluquería, maquillada. No. A min fallásteme moito, Pili. Por que? Fallásteme moitísimo. Pero bueno, cando queres tomar un café ou así, xa sabes. Fillo. Eu non sei que queren dicir, pero bueno, non me entero de nada. Pilar, Rocío, por favor, vamos desvelar a verdade de Pili. Que vai desvelar? Non ten que desvelar. Necesito unha grúa para colocar isto, Teño os pés hinchadísimos ahora, isto non me vai entrar. Va grabando por cachos, a ver se non me tiro esta, porque non me dá o cu, acabo de comer. Os cachos aquí son jodidos. Isto é da barata, non? Veña, Pili, empezamos. Aí vou. Pili, hombre, por Dios, que camiñaches 20 metros. 7 kilómetros, 700 metros. Miña nai querida, non sei se podo ir, Jesús. Pero que dices? Que non vamos a hacer ni 100 metros. Ei! Perdón. Speak Spanish. Vos queredes chegar hoxe a Santiago? Sí. Bueno, pois eu deixo-vos continuar. Moitas gracias por atenderme. Que o apóstolo vos acompañe sempre. Obrigada. Gracias. Meus amigos portugueses, pero eu vou descansar un pouco que non podo calma. Imos alá, Piliña. Estes deben de pensar que vou facer todo o camiño andando. Nena, vamos que este non se enteran de nada. Lévame para Santiago. Veña. Hasta luego, Mari Carmen. Oh, galo cando canta el día. Pero, ¿qué pasa? Gloria de esas tú, non pode ser eso. Mira, cara como de pedra, Era necesario esto. Hombre, Pili, que chegas aquí dicindo que fixeche case maratón. Pero si quedou precioso todo. Precioso. Eu non sei a que veu sacar isto do coche. Eu creo que nos deus unha explicación a todos. E a min tamén, pero bueno, eu perdonoche, Teu namorado, No, isto foi porque o coche era para levarme ao hotel o día antes de chegar a... pero avísame a min. Claro, entonces recolleume e fun dormir ao hotel, pero despois fixino todo andando, Sí. Fixen un pouco un pé e outro pouco andando. Isto é unha vergonza. O peor foi vostedes que estuveron aí incordiando. E que lle pasou a vostede antes de rematar o camiño? Porque ven todo... Está todo escarallado. É que tuvimos un problema cuns ingleses. Non, que gañamos a Eurocopa, había que fardar con alguén, non? Xusto cuadrou. E tuveronse que meter cos ingleses. Nos deron unha somanta de eso, sí. Quen nas busca, recibe. Claro. Entonces, non sei de que presumen aquí. Excusan de volver, porque para andar descubrindo que non deben, excusan de volver. Bueno, Pili, un aplauso para nosa Pili. A ver, é verdade que estamos un chisco decepcionados coa nosa Pili. Eu estaba aquí sufrindo en plan, pobre Pili. Eu quero romper unha lanza en favor de Pili. Porque xa lle seguimos moito. Que vai andando a tocar os fines de semana que non para un minuto. Estamos casi en agosto. A pobre Pili non lle pedimos pedir máis, Ainda que atalle un pouquinho non pasa nada. Que va, o do coche era unha amiga que pasou por aí e levoume ao albergue. Eu antes tens que darlles explicación. No, pero eu tamén defendo, Pili. É que de verdade, feito tras feito, demostras que eres unha verdadeira artista. Sí. Porque Pili Pampín inventou unha nova maneira de peregrinar, que é piligrinaxe. Ir en coche directamente. Ir en coche, sí. Ela é unha xenia, Totalmente. Ela é bueno. Xuntos, por favor. ¡Saludos para Galloso! Que Galloso, que Galloso? Para Pili Pampín. Para Lara tamén, para tamén, para todos. Ven aquí, os gañadores. Do noso reto de xuntos, despedímonos. Aquí quedamos, compañeros. Ahora todos a auga, vamos a ver. Pero xa chegaron. Pero madre mía, pero qué rapidez, ¿no, Aitana? Bueno. Xa non escoitas, hasta aí celebrando. Está fora de conexión. Claro, pasoume nun flis este reto, ¿no? Son atletas, está claro, son campeóns da Eurocopa. Que a mí sorpréndeme
porque a perruca non caeu, na auga. Eu pensaba que se ia quitar a camiseta ou algo, pero Pili, como biches o reto? O rapaz ainda non dormeu, que ainda pensa que está o luar, posto. Tanto gañoso. Un bico para gañoso, pero bueno, estamos xuntos. Levaban auguiña bendita desa. La bendita, la bendita. Quiero ser artista, juntos, o protagonista. Con peles farrapos, con tal de ser trapos, de estrella solista que fue suspirar. Juntos, quiero ser famoso, juntos, sé lo más hermoso. Firmar talonario sobre este escenario, pisar a diario, alfombras de rosas. Juntos, por favor, compréndeme, quiero ser artista. Bravísimos, Pili, Tania, Rubén. Comezamos a nos asuntos Quero ser artista. Xa comezamos porque hoxe ademais temos un programa moi especial. Hoxe, querido xurado, 3 concursantes, os 3 escollidos por ti, Pili, nos castings que le vas facendo por toda Galicia. Só 2 pasarán, un deles ten esa difícil decisión de apealo da semifinal. A ver. Pois sí, a ver que pasa. A ver que pasa. Por eso están aquí hoxe. Atopaches moito talento neses castings. Pois sí, a verdad que teño que recoñecer que sí. Imos que a coñecer, por eso están aquí hoxe. Imos a coñecer, se parece, Pili, a primeira delas que se presentou o casting que fixo Pili en Redondela. Ela chámase Erika. Son Erika Iglesias, teño 41 anos, son de Santiago de Compostela, pero namoreime dun redondelano e acabei nesta terra tan fermosa. Agora comezou Nosa Señora me axude, a Mailo Santo José. Podo chamar a miña filla que toca comigo a pandeireta? Toca contigo tamén a pandeireta? Encantada, a ver. Hola. Canto tempo levas ti tocando? Cando estaba na barriga da miña nai, me levaba a ensaiar. Pero mamá ten que estar moi orgullosa de ti. Pero qué bonito, por favor, Erika, benvida. Encantada de estar aquí. Ay, qué hermoso momento viviste. Moi bonito, de verdad, porque xa Erika xa nos estaba enamorando tocando a pandeireta e cantando. E cando veo a super artistaza da filla, pois imagínate, non? Sí, a verdad. Además, Erika, que eres de Santiago, pero enamoraches en Redondela e li quedaches. Sí. Bueno. Enamoroume esa terra tamén. Tamén, sí, moi boa xente en Redondela encontramos a tarde. A verdad que temos que dar as gracias por todo o cariño recibido. E a cativo onde deixaches, a pequena? Pois está véndome desde a casa, coa súa irmá. Ah, en serio? Sí, están as dúas véndome desde casa. Bueno, pois non sei se queres dicir algo, seguro que sí, antes da actuación. Bueno, pois que as quero un montón e que isto vaya por elas, que son o que me empuxa a seguir cantando. Ai, que bonito. Pois, Erika, desexando disfrutar da túa arte, que o pases moi ben e o disfrutes. Aí vamos. Un aplauso para Erika. Se souberas como teño o meu corazón por dentro, non me dabas unha fala, non tiñas atrevemento, non tiñas atrevemento, ai, la, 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 la. Día de sarro que encambré na capilla do deserto, de parolar cunha nena, trae o corazón aberto, de parolar cunha nena, trae o corazón
zarjas y zarjas, a espalda ya te voy dando, a despedida é boa, a volta sabe deuscando, a despedida é boa, a volta sabe deuscando. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Qué bonito. Noraboa, Erika. Bueno, a ver que che dio xurado da túa actuación. Eu sabes que a pregunta que che teño que facer agora é que facemos con esas caixiñas que, como non, volven a estar de novo aquí connosco. Xa sabes que tes que decidir se collemos unha caixiña que logo hai que abrir no momento do veredicto ou non. A caixiña... Sí? Sí. Veña. Que decidida. Pois nada, vai a por a túa caixiña. Mentres eu explico aos espectadores que dentro desa caixa temos puntos positivos, algún punto negativo tamén, pero yo cuidado, un pase directo a final, que no que levamos de tempada xa colleron 2 concursantes, así que a ver se hoxe tamén a sorte nos sonríe. E agora sí, querido xurado, que vos pareceu? Erika, tes unha voz moi bonita, ves guapísima hoxe, nada que ver como o día do casting. Non, había que presentarse pois para sí. a ocasión. Este tema que nos trouxeches que canto de Monzo, non? De Monzo. De Monzo. En Trazo. Bueno, Na pois, parroquia de Trazo. Perfecto. Pois parabéns, a min gustoume moitísimo a túa actuación. Moitas verdad que sí. Eu estou totalmente de acordo con Pili aí. Ves guapísima, tes unha voz maravillosa e a verdade é que todo o tempo que estabas cantando, non sei se é só non só a maneira na que estás cantando, senón o que transmites cantando, o teu sorriso, que todo o tempo tiven a pel de galiña dende que comezaches ata que remataches. E eu tamén estaba con un sorriso mirándote. As túas nenas teñen que estar moi orgullosas da mamá que teñen porque, vamos, que lle transmitas tamén a pequerrecha a pandeirete e o cante, noraboa. Grazas. As nenas, como di Tania, teñen que estar na casa coa boca aberta, orgullosas da súa nai. Home, claro que sí. Ois, levas moito tempo tocando a pandeireta e cantando, verdade? Sí, desde os 6 anos. Nótase. Ademais, parece moi arriscado. Comenzaches o tema cantando a pura voz, a capela, e logo engadir a pandeireta, creo que foi o culmen. Quedou precioso e creo que eu quero ter este folclore aquí no programa, a ver como vai a cousa. Eu creo que pinta moi ben. Moita sorte. Moitas grazas. Bueno, pois moi boa valoración do xurado. Esperemos que non nos amarga a festa e a caixiña. Só queremos puntos positivos aquí neste programa. Nada, pois vai aí o backstage e vémonos no veredicto, Erika. Moi ben. Encantada. E nos continuamos, xa sabedes que os nosos 3 concursantes proveñen dun dos castings que Pili fixo por toda Galicia. Nosa seguinte concursante fichou unha Pili no casting de Redondela, chámase Daniela. Prima donna girl, yeah, all I ever wanted. Hola, bonita. Hola. ¿Cómo te llamas? Daniela. Daniela, pero mira, ¿cómo me traes esas zapatillas na man? Non podo bailar con elas porque se estropean. Cando baile na tele, as poño. O sea, que si ves a televisión a bailarnos, vas a poner las zapatillas. Sí. Qué chulo, Daniela, cómo bailas. Gustaría seguir o programa? Sí. Sí, que Daniela ven ao programa xuntos quero ser artista. Prima donna girl. Bueno, encántame estos momentos aí na rúa con Pili, coñecendo artistazas como Daniela, benvida. Hola. Aquí estás. Mira, aí está Pili, Tania, Hola, Rubén, boa que estás tarde. aquí. Sí. Estás contenta? Sí, moito. Joder, niños, Daniela. Como? Non estás nerviosa, non? Bueno, un pouco. Un pouquiño. Sí. Oxe, trae las zapatillas, Daniela.
Sí, pero as de puntas non. Ah, bueno. Porque o solo resbala un pouco. Este suelo sí, resbala, sí, ten razón. Pero Daniela tivo valor para facer o casting aí en calcetís porque tiveron que lle dar os pés aí na calle, non? Ou non? Un pouquiño. Bueno, llevaba as zapatillas por detrás. Vale, se non quedou, Había truquillo. Mira, teño unha curiosidade, estou aquí a ler na ficha que tes unhas compañeiras de danza coas que visitas con frecuencia centros da terceira idade para entreter os maiores. É verdade iso? Sí. Que guai, como facedes? Vaedes moito por ali? Sí, nas festas a veces vamos ali a facerlles compañía e bailamos. Pois moi ben. Gústame. A verdade que sí, encántanos esta xente nova aí con esta conciencia, estas iniciativas fermosas. E hoxe que nos vas a bailar aquí neste plató, Daniela? Pois unha variación de Paquita, que é unha bailarina. Oi, que bonito, pois estamos desexando verte, Daniela. A disfrutar moito. Un aplauso para ela. ¡Qué pasada! ¡Qué elegancia! ¡Qué fermoso! Bueno, a ver que che dio xurado, que les son os que teñen a palabra. Eu teñoche que preguntar que facemos coa caixiña, Daniela. Collemos unha ou pasamos? Contame. Bueno, pois coxo unha. Colles unha? Sí. Buah, muller valente, sí señor. Pois veña, vai aí a por unha. Ai, Dios mío, a ver se temos sorte. Lembro que unha desas caixas agocha un pase directo a final. Bueno, tamén ás veces hai algún puntiño negativo que nos amarga un pouquiño o momento do veredicto. Non lles vou dicir o contrario, pero bueno, imos a por aí toda a enerxía positiva en que Daniela collera unha caixiña boa. Mira, colle unha caixa aí de fresas, moi ben, a xogo aí co vestido, todo calculado. Moi ben, bueno, que vos pareceu? Pois moi ben, a min gustoume moitísimo, pero o que máis me gustou é que durante toda a actuación, durante todo o baile, non perdeu o sorriso en ningún momento. Nótase que disfrutas moitísimo facendo o que fas e transmítelo a nós. E a verdade é que eu disfrutei moitísimo toda a actuación, Noraboa, gustoume moito. Totalmente de acordo con Tania, creo que tamén o que máis me chamou a atención foi a túa sexualidade, da túa cara, e logo que o foco tamén estaba moi ben posicionado hacia o fronte, hacia o público que tamén nos está a ver dende a casa. Chámame a atención tamén a túa roupa, pode ser un pouco inspirada no traxe tradicional do traxe da nosa terra ou é casualidade que coincidiu así? Non, é tradicional, sí. É tradicional, está chulísimo. Home, eu igual esperaba que no baile meter algún paso así de muñeira e tal, pero igual para outras veces. De momento a min, a verdade, moi boa carta de presentación, gustoume. Felicidades. Eres tan alegre, Daniela, que xa me enamoraches en Redondela porque viñas tan segura bailando ali naquel asfalto, que xa bailar ballet clásico nun asfalto, imagínate ti, pero ti fixeches todo o posible, estabas tan bonita aquel día. Hoxe eu creo que te superaches 1000 veces,
a actuación do outro día e parabéns. Moi ben, moi Moitas grazas. moi tranquila, moi segura, e encantoume o baile. Aparte que ben guapísima, claro está. Está Renato aí movéndose moito, non sei se é que quere bailar tamén, como a Daniela, o que pasa é que vais estar algo escarallao para bailar, Ah, vale, Tania, vale. confésoche unha cousa, despois do que vimos todo o programa, teño medo de preguntarlles. Sí, no. Eu só gosto de mamar nos peitos da Carmencita. Así que vou tamén. Que eu teño unha dúbida, Danila, con quen viñeches? Que víamos aí mentres actuabas a moita xente aí con Padín que estaban, bueno, que se lles caía baba véndote. Pois viñe con a miña nai e o meu pai, os meus avós que están ali. Ah, tamén! Con a miña mellor amiga de ballet que se chama Irene. Oh, que guai, pois eu estou desexando que te reencontres aí con eles e ver ese momentazo que seguro que están, vamos, super orgullosos de ti, paréceche? Sí, sí. Veña, pois un aplauso moi forte para Daniela. Vamos a coñecer agora o derradeiro concursante que se chama Ariel. Soy Ariel Echeverri, tengo 7 años y soy una máquina de la batería. Pero desde cando? Si tes 7 anos, Ariel, desde que anos levas tocando a batería? Desde que tenía 1 año. Madre de Dios. Pois a ver, dalle. Aquí un sí tan grande como unha catedral, porque eres boísimo. Esperamos te xuntos. Sé que te buscan demasiados, que te pretenden cantidad. Bueno, Ariel ou Super Ariel. Eu só quero que vexan a comparación das dimensións entre o noso pequeno gran Ariel e esta pedazo batería, xurado. Porque eu estou flipando. Ariel, que pa comerte? Eu soy Ariel e tengo 7 anos e toco a batería. Vale, pero vamos, esta pedazo batería. Con 7 anos toca semejante batería. Sí. Bueno, tócala que te mueres, porque eu xa te vin en Sarria, eso que nos arrollaba aquel día, acordas? Como chovía en Sarria. Moi ben. Chovía. Sí. Entendes, María, lo que estou dicindo? Ah. Que chovía, o día que nos vimos en Sarria. Sí. Vale. Está nervioso un Está pouco. concentrado. Bueno, vamos a coitar, despois falamos, vale, Ariel? Eu só teño unha curiosidade, Ariel. Con 7 aniños, por que se te dio por tocar la batería? O sea, por que a batería? Porque cando estaba no ventre da miña mai, entonces a miña mai me ponía música para a barriga. Ajá, e puñache entendo que é rock e cosas así, non? Para que che gusta a batería. Sí. Ah, que ben, o sea, que é un pouco un homenaxe a tua nai. Un homenaje a tu madre? Sí. Ai, que bonito. Pois nada, estamos desexando ver como lle das aí a esta batería delante de Pili, do xurado e deste público que temos aquí. Sí. Te parece? Muy bien. Moi ben, pois veña, un aplauso moi forte para Ariel.
¡Qué pasada, Ariel! Tío, choca ahí, qué energía ten. Madre mía. Madre mía, vamos, deixounos aquí a todos. Buah, qué pasada. Buah, qué artistazos tenemos aquí. Bueno, están Renato y Joselito, madre mía, desataos. Bueno, a ver qué nos dio Xurado. Pero antes, Ariel, tes que escoller, tes que dicirme se colles unha caixa aí ou non. Sí. Sí? Venga, pois Ariel vai a por unha caixiña. Home decidido, xa o amosou aquí fai uns minutos. Ai, Dios mío, que energy, non? Madre mía, moi ben, Ariel. Unha caixilla grande, non, hai que vente por aquí para que se te vexa ben. A ver, Pili, que che pareceu este rapaz, esta enerxía? Espectacular. Moitas gracias. Levas toda a vida, tes 7 anos, non? E que? Sí. Levas toda a vida tocando a batería. Desde que tenía un aniño tocaba. Miña nai querida. Mima, eres un crack, Ariel. O sea, tes unha enerxía tan pronto empezaches aí que nos puxeches xa a todos patas para arriba aquí, de verdade que sí. Moitas grazas. Si tocas así a batería con 7 anos con esa forza, eu non hai batería que che aguante con 15 xa, Sí. Ariel, esa batería é túa? É miña. É que vives nun piso ou nunha casa? Nunha casa. E os veciños cando a tocas que din? Que se quejan un poquinho. Os veciños queixanse, non? Pois dille que non se queixen porque se o fixeran mal podíanse queixar, pero como tocas genial, dille que non proteste. Vale. Vamos facer un chamamento desde xuntos. Eso. Que o rapaz deixa de seguir, por Dios, que con 7 anos toca así a batería, cada non teña 16, miña nai querida. Ariel, creo totalmente o da túa nai que che poñía a música de pequeno porque tes 7 anos. Eu creería que é imposible que un chaval da túa idade toque como ti tocas a batería, Estou a flipar, Pili. E logo, lendo tamén a ficha, hai que dicir que Ariel naceu con algún problemiña, que tuvo unha vida un poquinho dura e creo que reflexa na batería a ganas que ten de vivir. Moi ben, Ariel. Sí. Moitas grazas. Corre aí o backstage ca túa caixa. Como digo eu sempre, que me repito como allo, vaya papelón, Piliña, tendes vos agora, Non podemos marchar E ademais, creo que é máis difícil con 3 que con máis concursantes. É máis difícil Claro, porque os tres esta e os cousa tres máis pois, Porque concentrada. temos que Eliminar decir adiós a un. Claro, porque están pasando dous Sí, claro, todos pero os ahora domingos. ponte aquí de acuerdo porque Xa, Tania, xa, é que é moi complicado. Porque os outra vez tivemos, non? Tradicional, este rapaz aí tocando a batería. Ballet clásico. É que son 3 disciplinas diferentes e os Nós tres temos fixeron- aínda que aquí asustar algunhas cousiñas, Sí. Tenemos aí diferencias. Pódenos ir chamando que nós ainda estamos aquí. Nos aquí o que nos ocupa, querido Xurado, é ver quen destos 3 artistazos pois non nos acompaña na semifinal da cuarta tempada. Sodes incribles os 3, pero Pili, chegou o momento do veredicto, tedes que puntuar. Pois sí, pois temos que puntuar. Pois vamos a empezar por Erika. Veña, empezamos con Erika. Erika, a min gustoume moitísimo a túa actuación, xa che dixen que tuve en todo o tempo a pel de galiña, encantaríame volverte a escoitar porque tes unha voz maravillosa. Ves guapísima, en serio, sencilla pero guapísima. Eu vouche dar esta tarde un 9. Noraboa. 9! Wow! Gracias. Eu, Erika, estou moi contento de que estés aquí. Estamos acostumbrados a ver grupos de folk. Unha solista como tú, creo que é difícil atopala. Aquí tes 9 puntazos. Buah, 9 puntazos! Pili! Erika, volves a estar aquí no programa por algo, porque a mí encandiloume a túa voz en Redondela e a maneira de tocar a pandereta. Oxalá puderas haber traído a filla porque quedaría moi chulo, pero bueno, encantoume a túa actuación, a túa posta en escena tamén me flipou. Eu vouche dar tamén 9 puntos esta tarde. Buah, 27 puntos para Erika, comezamos forte, sé que vaya nivelón de concursantes. Eu o único que pido, Erika, é que aquí só haxa boas novas dentro desa caixiña e que non teñamos puntos negativos que nos baixen a puntuación. Dalle aí. Ai, este momento que pouco me gusta. Bueno, a veces gustame, outras non tanto. Ai, xa empezamos. Menos 2. 25 puntos para Erika. Buah. Bueno, veremos a ver que pasa. Eu o que pasa é que presinto que hoxe Xurado a cousa vai estar moi apretada porque lembro que un deles pois quedará peado da semifinal,
e son os tres unha pasada. Así que, bueno, pois imos con Daniela. Dani. Daniela, notase que vives o que fas, que che encanta o que fas, que eres unha rapaza moi disciplinada, porque eso que fas non é só cousa de un día nin de dous, notase que ensaias moitísimo. Eu anímote a que sigas facendo, porque me gustou moito a túa actuación e seguro que dentro dunhos anos vas a ser unha gran bailarina. Noraboa, un 8. 8 puntos, Rubén. Daniela, eu estou de acordo con Tania, creo que é unha profesión na que falla moita disciplina e vese que ti vas polo bo camiño. Esperemos que dure e a nós, o xurado e asuntos, gustaríanos ver como pouco a pouco vas crecendo e se fai longa a túa carreira. Tes 8 puntiños. 8 puntos. Daniela, tes 10 aniños e levas desde os 4 bailando ballet clásico, notas un montón, claro, xa tes unha experiencia, xa tes un saber estar no escenario maravillosa, e iso notase moito a hora de actuar. Eu vou che dar un 8 esta tarde tamén. 24 puntos, ai Dios mío. Hai que abrir a caixa, corazón. É que claro, cando nos dá tan boa puntuación o xurado, a verdade é que de valentes, os concursantes que collen caixa, porque ás veces nos dan alegrías, máis un puntos. Un empate temos aquí na cabeza, encántame a min esta azar, esta fantasía das caixas. Temos de momento aquí un empate na cabeza e temos aquí a Ariel preparado para recibir a vosa puntuación. Ariel, eu creo que hoxe, sinceramente, non me chegan os puntos aquí que teño neste libro, por chamala de alguna maneira. Libro gordo de pendente. Mira, vouche dar un 10 porque non teño un 20. Mira, e aquí, atento, vai outro 10 máis, aí o tes. ¡Vamos! Ariel, e ti que queres que che dea eu? Outro 10. É que o meu non ten máis 10, me parece. Ai, chi! Outra vez! ¡Viva Monforte de Lemos! Ariel, estás moi arriba, pero hai que abrir a caixa. Ai, a ver que pasa agora, Claro, Ariel. a ver. Ai, como sean menos puntos. Non quero eu romper o clímax, pero... Ai. O que pasa é que a min Ariel pareceme que un rapaz como con sorte, non sei, ten estrela este rapaz. ¡Unha estrela! O sea, 30 puntos e un pase directo a final. Mais coronado non podes ir hoxe, Estás contento? Máis que contento. O sea, isto é unha pasada o que acaba de suceder, Pase Pili. directo, o sea que Eric e Daniela quedan para a final tamén. ¡Os tres pasan a final! Noraboa, Erika, Ariel, Daniela, a vida maravillosa, a vida, como dicimos sempre, é moito mellor. Xuntos ata o domingo que ven. Moi, grazas por estar